Ola, chámome Carlos e vouvos a falar da persoa máis increíble que coñezo. Casi ninguén o sabe, pero é un superheroe. E non me refiro a eses fantoches musculiños que levan roupas solteras de cores chillón, van marcando paquete e teñen traumas existenciais. Fálogos do meu avó Martín, o superavó. Meu avó ten moitos anos. Viviu épocas malas e épocas boas. Cando o país se viu asolado pola presenza dun tipo baixiño e bigotudo con voz de pito, el decidiu emigrar cara a Suiza. Alí, pois, aprendeu a tocar a guitarra, e, por suposto, a traballar a sol e sombra. Pola mañá, traballaba de mozo nun hotel, nun chollo no que unhas veces estás arriba e outras abaixo. A que piso hai? Pola tarde, traballaba nunha cafetería. Evidentemente, ao comezo, non sabía falar francés. Pero, como todo nesta vida, a base de practicalo, foi entendendo. Pola noite, traballaba como mozo de seguridade nunha empresa. E alí foi onde coñeceu a miña avoa. Tamén de aquí, é que, ao igual que a avó, estaba probando sorte en Suiza. Anos máis tarde, casaron e viviron moi felices. Tienes que esperar más. Tienes que esperar más, Martín. Hay que volver a grabar, ¿eh? No, es un ensayo, no pasa nada. Vale. Puedes seguir. No, porque si no, no nos das tiempo a... Fina es un ensayo, ya lo sabes. Puedes seguir. Que es una vez caso es que lo vea de qué trata. Nos seguintes anos, naceron meu pai, e os seus 7 irmáns. Cando tiveron algo de diñeiro, volveron a súa casa. E ali comezaron unha nova vida. Mercaron unha casa, o coche e ata unha nave espacial, porque meu avó, pois, lle gustaron moito as películas das Guerras das Galaxias e deulle por aí. Mi casa. Que non, é broma. Meu avó sempre o conta porque é moi chistoso. Pero coido que ao final non chegou a mercar a nadie. Os seguintes anos, pois,
transcorriron con moitas alegrías e algunhas preocupacións, como os de calquera familia. Pero non vos vou contar, porque como comprenderedes, nunha familia de 2 pais e 8 fillos, hai demasiadas cousas que contar. E ademais, a min pois como que non me pagan o suficiente como para estar aquí tanto tempo. Pasemos ao importante. No verán do 96 nacín eu e fun o primeiro neto do meu avó. A avoa fai tempo que nos deixou. Coido que non cheguei a coñecela. Así que o avó, pois, volcou todo o seu tempo a min. Ensinoume a xogar a pelota, a andar en bici, e ata tocar a guitarra. Agora que medrei, pois, xa non pasamos tanto tempo xuntos. Eu estou moi ocupado co instituto e coa miña interesante vida social como adolescente do século XXI. Pero sempre que podo, saco un ratillo para estar con ele, porque ele sempre ten tempo para mí. E iso que ten moitas ocupacións a pesar de estar xubilado. Cada día pola mañá vai a correr por aí. Merca o pan, o xornal, e ás veces, pois, gustalle darnos algunha sorpresa e fainos algún postre ou algo. E ademais, pois, saca tempo para coidar ao meu irmán. E o máis importante de todo, ten tempo para min cando necesito. Sabe dar vos consellos, e sempre cun sorriso. E por isto, e moitas cousas máis, meu avó non é un avó calquera. É o superavó.